Espourense acolleu esta mañá a presentación da segunda edición do Our Fest, que este ano reedita a súa cita musical cun cartel de luxo con destacadas bandas internacionais e nacionais. O cartel ha sido todo moi rápido e confiamos en que para as próximas ediciones eh, podamos eh, seguir trabajando en conjunto e mejorando o eh, festival e o cartel do festival. O Hour Fest regresará así o vindeiro 21 de outubro encabezado pola banda londinense que está a conquistar escenarios internacionais co seu enérxico post-punk e as mellores sesións de Cherish DJs e Clan DJ, xunto con recoñecidas bandas e artistas como Suez, Baxter Dury, Kula Shaker ou os nacionais Grande Amore ou Melenas. Un pouco a idea de Hour Fest cando empezamos ao ano pasado era situar a Ourense, a ciudad e a provincia dentro de el epicentro del circuito de grandes actuaciones internacionales que hasta ahora non no se habían podido llevar a cabo. Entre esta idea, eh, despois del éxito de la pasada edición, lo que hemos querido hacer es un cartel dentro de un estilo pop-rock, pero intergeneracional, eh, debido a bueno nos consideramos que, de, que debemos tener una certa labor prescriptora. As entradas para o evento xa están a venda a través de ourfest.gal e ataquilla.com a un prezo de 30 euros máis gastos de xestión.